0, Laracha 0, Betanzos 0, Bertamiráns 0, Alondras 2, Arousa 0, Rápido de Bouzas 0, Cultural Areas 5, Deportivo B 1, Irixoa 1, Barbadás 0, Racing Vilalbes 0, Pontevedra 0, Choco 1, Negreira 1, Dorneda 0, Ordes 1 e Somozas 2, Boiro 3. Algúns equipos de arriba non ceden, temos aí empatados a puntos o Cerceda e o Boiro a fronte da táboa. A máis era curioso porque esta xornada xogaban os 4 primeiros clasificados entre sí, enfrontábanse as Pontes e Cerceda e tamén os Somozas e o Boiro e deron un golpe en riba da mesa tanto o Cerceda como o Boiro. Comezamos vendo ese partido, esa vitoria do Cerceda por 1-0 diante das Pontes co gol número 17 na temporada de Jorge Cano. Partido traballado e moi igualado, pero de moitas imprecisións entre o Cerceda e as Pontes, dous rivais directos nos postos altos da clasificación da terceira galega. Foron os locais os que gozaron de máis e mellores oportunidades para abrir o marcador, aínda que un erro de Diego no Ecuador da primeira metade meteulle o susto no corpo a bancada cercense. Os de Lemos seguiron buscando con insistencia a área rival e Herbert convertiuse no revulsivo do equipo. Sí, sabíamos que teníamos que presionarle arriba, que si presionamos y no nos dejábamos jugar, nos íbamos a encontrar muy bien en el campo. Y al final dio resultado, el planteamiento del míster muy bien, nosotros contentos con salir arriba y presionar y encantados. E que bastou o solitario tanto de Cano antes do descanso para que os 3 puntos quedasen no roxo. O Pichichi da categoría aproveitou un centro de Noé dende a dereita para sumar o seu gol número 17. Tras o descanso mantivo o guión, poucas ocasións, solidez defensiva en ambos bandos e xogo intenso no centro do campo. Herbert puido sentenciar o encontro neste man a man con Aitor, pero a pelota vaiselle moi cruzada. As Pontes non perdeu posición sobre o terreo de xogo, pero sen acerto nas accións a balón parado, tampouco conseguiron franquear a defensa local. A hora de roubar o balón cerca de campo rival, aproveitar ben ese último pase, e realmente moitísimas veces abusamos do pase final en vez de xogar, a facer enfrentamentos de un contra un, non? Non pasamos excesivos apuros defensivamente e as que houbo foron nosas, sobre todo no segundo tempo, para poder con un 2-0 estar un poquinho máis tranquilos, pero como non foi así, pois sempre estás sufrindo hasta o final. Ao final, 1-0 pro Cerceda, que volve ser líder da terceira. Líder da terceira, empatado a puntos cun Boiro que gañou en Pardiñas nun gran partido, un auténtico partidazo. O primeiro quería preguntar a Tito, porque curiosamente o Cerceda e o Boiro están empatados, Tito, a todo. A victorias, empates, derrotas e case que goles a favor e goles en contra, ese ratio, por un gol non é líder o Boiro. Que me vas a preguntar? Quen vai a ser o campeón? Quen ves máis forte destes dous equipos? Non, a verdade é que vexo os dous nunha dinámica. Penso que a experiencia do Cerceda nas ligas nas que está acostumbrado a estar aí arriba lle pode dar un puntiño máis, pero a verdade é que a capacidade do Boiro é importante. Dame 5 xornadas máis e te concreto un pouco máis. Bueno, 5 xornadas, sí. 5 xornadas case empezou o playoff. Bueno, así non vale. Así teño menos marxe de erro. Claro. Bueno, pois para testar como está o Boiro, un gran partido en Somozas. Adiantouse por 3 veces, o Somozas conseguiu empatar 2 delas, pero a última xa foi a definitiva. 2-3 gañou o Boiro. Somozas e Boiro enfrontábanse nun dos partidos máis interesantes da xornada, terceiro contra cuarto clasificado. A intensidade dos de Michel Alonso fronte ao xogo combinativo dos de Gelucho. Nos primeiros 45 minutos, o Boiro tentou levar o ritmo nun partido nos que ambos parecían ter medo ao rival, e no que as imprecisións se sucedían no medio campo. Unha boa xogada na que participaron Adrián, Marcos e culminou Padín adiantaría o equipo visitante no Ecuador da primeira metade. Sería na segunda metade cando o Somozas poría igualada no marcador tras roubar o capitán Rubén un balón na área do Boiro e deixar que Eber rematase a placer. A entrada de Anxo no campo supuxo un refacho de aire para o Boiro. O extremo foi quen de poñer o centro dende a esquerda para que Pedro García rematase e adiantase de novo o Boiro. 5 minutos despois, sería de novo Eber quen batería de forma maxistral a Macai. O 2-3 definitivo chegaría no minuto 37 tras derrubar Cristian na área Hugo, sendo Anxo o encargado de transformar a pena máxima. Moi ben, contento, sobre todo polo triunfo do equipo, non, que era o máis importante. Xogámonos moito. Fomos sempre por debaixo no marcador, costounos remontar. E, bueno, de aí, ás veces, se non podes gañar, pois, o mellor é empatar, non? O partido estaba moi aberto. Continuamos o repaso da xornada en terceira, empate a 0 do Vilalbes e o Pontevedra que se achega ao objetivo, pouco a pouco. Sí, un partido
estivemos, as nosas cámaras estiveron en partidos moi pechados, partidos que tiveron poucas oportunidades e un deles foi este, o do Racing Vilalbés Pontevedra. O Vilalbés cambiou de técnico e seguramente Tito que quería era comezar sumando. Bueno, comezou sumando Charlie unha expulsión, pero tamén sumou un punto diante do Pontevedra que é importante pro Racing. Sí, ademais, bueno, a entrada de Charlie coincidiu con rivales importantes, o Depor ven a casa, Pontevedra ahora, bueno, equipos de abaixo teñen que ir puntuando. Pois así rematou o partido con empate a 0, exactamente o mesmo resultado que un partido da zona baixa, o do Laracha Betanzos, o Laracha que principiou moi ben ao principio do comezo do campeonato, pero xa está poñéndose nesa zona perigosa, e o Betanzos que tivo dúas oportunidades, sobre todo por este rapaz juvenil, por mediación de Sergio, puido conseguir a victoria, pero un Betanzos que tamén cambiou de adestrador e tamén está nunha situación comprometida. E estamos a ver moitos cambios de adestrador esta temporada na categoría, outro deles foi o do Alondras, e igual é o equipo que despois de cambiar de técnico, mellor lle está indo. Sí, a experiencia de Tomé, bueno, fixo o que tiña que facer, revolucionou o equipo e o Alondras pouco a pouco se está situando nunha zona tremendamente cómoda. Gañou aí no campo do Bertamiráns, un gol, non sei a quen lle dará a acta do árbitro, Jacobo igual en propio, pois Pique, que poño a man, que me tiro como se me deran máis do que realmente foi, bueno, ao final a cousa non foi a maiores. Bueno, bueno, sí que foi a maiores, un pouco, non? E ao final expulsaron o do banco. Afortunadamente, nada, non hai feridos graves, nada que lamentar, familiares, tranquilos, non hai feridos nesta guerra. O segundo gol de Cumbio, ese gol, este bonito do partido, o gol marcado por Abraham, o Alondras que se vai afastando de esa cosa. Perigosa é a deriva que está tomando o Deportivo B, un Deportivo B que non é que non chegue aos postos de arriba, e que está cada vez máis preto de abaixo. Sí. Goleado nesta xornada polo Areas, 5. E que é un resultado que nos sorprende polos condicionantes que tivo o partido, porque o Deportivo B comezou adiantándose no marcador, realmente é un resultado que ninguén agardaba, por moito que o Areas, Tito, estrease técnico, un gran técnico como é Fonsi Valverde, pero bueno, un 5-1 no campo dun equipo que está en descenso non é un resultado acorde coa categoría do Deportivo. Home, está claro que van pasando as xornadas e o equipo lle está costando reaccionar, non? Bueno, eu espero por... Partido condicionado pola expulsión de Stefan, tamén hai que recoñecelo. Sí, porque creo que entrou, estivo haciendo penalti, os 5 ou 6 minutos veo a segunda amarilla e quedou con un menos o Fabril, non? Primeiro amarelo por ese penalti, o penalti claro e transformado por José Arenas, o primeiro gol do Fabril marcado por Chiño, e despois, en situación de empate, non fai un saque de banda, non apura un saque de banda. Bueno, me parece un poquinho... Sí, rigoroso demais. Porque é que... Este cartón no regulamento é por perda de tempo. Pois non sabemos, primeira metade... Tampouco estaba perdendo moito, non? Empate a un, bueno, pois segundo cartón amarelo, o Deportivo B que quedou en inferioridade, e na segunda metade o Cultural Areas foi un ciclón. Este é o primeiro gol, marcado por Juan Feijó, a pelota é rexeitada na frontal, e o remate axustadiño ao pau. Despois chegaría o 3-1 marcado polo defensa Damián, que se revolveu moi ben, e o Deportivo B baixou os brazos e iso aproveitou no Cultural Areas, que ten xogadores de moitísima calidade. E dous deles foron os que marcaron os dous últimos goles, Carlos Pereira e José Arenas. Ademais é un campo complicado de Areas, moita pasión, a xente ali, é dos campos complicados de xogar. Un gol destos sinxelos, non? Saca o porteiro, a pelota, asistencia do porteiro e o gol de Carlos Pereira. Gol directo. Sí, efectivo. Efectivo. A vez, e o definitivo 5-1, que, por certo, saca o Cultural dos postos de descenso, o segundo na conta particular do exxogador de Clube Deportivo Ourense, Celta B, Depor B, José Arenas, marcando un gol de cabeza, facía o definitivo e sorprendente 5-1.
Rapidamente, falando un pouco nas redes sociais da terceira galega, un pouco en xeral, como vedes, bueno, esa loita por arriba, a loita por abaixo, en breve para o que queda de campeonato. Por arriba, Tito. Bueno, por arriba creo que está moi definido, van a estar aí